Saúdos, boas noites. Por tanto, desde o Pazo da Cultura de Pontevedra estamos a piques de empezar este novo Contrastes, o sexto programa na historia recente desta reaparición na grella de Canal Rías Baixas, e hoxe imos falar de inestabilidade municipal. Dirán vostedes, e por qué? Bueno, hai motivos sobrados. De feito, os acontecementos recentes en algún concello, caso de Cambados, motivan, de modo, entendemos, abondo ese debate. Pero, ademais, hai outras circunstancias que, ao longo deste mandato que pasou xa o Ecuador, deron lugar precisamente a relevos en alcaldías mediante mocións de censuras ou tamén mediante cambios nas estrategias de pactos. De iso imos falar nos próximos minutos cos nosos invitados que paso xa a presentarlles. Empezo a meu carón con Eva Villaverde, que é responsable precisamente de política municipal, coordinadora, máis exactamente acción municipal da Executiva Nacional do Bloque Nacionalista Galego. Benvida, Eva, e boas noites. Moitas grazas, E boa noite. ademais, lembremos que diputada provincial e concelleira, Moraña, concretamente, Moraña, non? sí. No Concello de Moraña. Fora concelleiro, agora non é, Alberto Pazos, que é o responsable exactamente según o organigrama do Partido Popular de Galicia, coordinador de organización regional, ademais de diputado autonómico, e exdirector xeral da Administración Local, se non lembro mal, non? Entre outras cousas, sí. Entre outras cousas, bueno, ten vostede xa currículum. Benvido, moitas gracias por estar con nós. Moitas gracias por invitarme. Fora alcalde, no seu día, hoxe é concelleiro, aquí na cidade de Pontevedra. Iván Puentes, que tal, como está Iván Puentes? Benvido tamén. Que tal, boa noite, moitas gracias. Lembremos que Iván, de fecha moi recente, e ademais foi elexido por Gonzalo Caballero, o novo secretario regional do PSDG, como secretario de Política Municipal, precisamente con ámbito regional do Partido dos Socialistas de Galicia. E outro bello amigo, outro bello conocido de Pontevedra de hai tempo, verdade? Xoán Hermida, que tal, Xoán, como estás? Boas noites. Ben. Xoán Hermida é representante de Marea Pontevedra e, ademais, dirixe o foro O Ben Común. Que tal, Xoán? Ben. Bueno, pois imos a falar con todos eles da situación nos concellos. Decía anteriormente que tivemos episodios de inestabilidade. Precisamente no que vai de mandato, produxéronse na Comunidade Autónoma de Galicia, se eu non lembro mal, 9 mocións de censura, que é bastante de abondo, non? Significativo. E só na provincia de Pontevedra 3 mocións de censura e ata 4 relevos en alcaldías. E, curiosamente, casi todos os casos, Alberto, o favorecido foi o Partido Popular. Sí, porque... Casualidade? No, casualidade non. Que creo que casi podemos falar de causalidade. O que pasa que, bueno, se falamos de inestabilidade, precisamente, pois, os partidos, pois, temos evidentemente a posibilidade de unirnos en torno a un determinado acordo, cando non se producen maiorías suficientes para gobernar, pero é importante que determinemos cal é o motivo dese acordo. Cando o motivo non é o adecuado, pois se producen esos desencontros, se producen problemas, e evidentemente, pois, cando se producen problemas, se buscan outras alternativas para solucionalos. E normalmente a alternativa mayoritaria, a fórmula mayoritaria para aglutinar unha maioría estable en Galicia, e concretamente en Pontevedra, pois o último recurso sole ser acudir ao máis votado, desgraciadamente, que o Partido Popular. E digo desgraciadamente porque a nós o que nos gustaría que esa fora a primeira opción, sempre, non? Intentar arbitrar unha maioría en torno ao partido máis votado. Cando non pode ser así, legitimamente outros se unen, e cando aparecen os problemas, pois se cambia o foco para topar solucións, e ise é o resultado, non? Aí hai tres alcaldías que cambiaron de mans por desencontros entre os socios de goberno, e nós o que intentamos é dar estabilidade. Para a nosa estabilidade municipal é un valor en sí mesmo, e, polo tanto, é unha aposta clara que facemos nese sentido. 3 mocións de censura e, ademais, un cambio de estrategia de pactos. En realidade, 4 serían, se sumamos Pontecesures, Oia, Tui, ademais do caso de Sanxenxo, que é un caso suficientemente sobranceiro para analizar tamén a parte dos outros 3. Casualidade, causalidade ou outro tipo de razóns para Iván Puentes? A ver, eu creo que as mocións de censura son un mecanismo lexítimo que está contemplado na lei, non só na española, en xeral, en calquera democracia prácticamente, e, polo tanto, per se, bueno, pois están aí, e é necesario, ademais, que estean, porque, bueno, pois porque supoñen, evidentemente, a capacidade de poder revocar a un alcalde por parte dun pleno que o elexiu, non?
O que pasa é que hai que ir un pouco máis abaixo, non? E hai que ver de que mocións de censura estamos falando. Decías hai un momento que o Partido Popular é o gran beneficiado en xeral destas mocións de censura por unha cuestión moi clara, porque hai unha estrategia do Partido Popular para que naqueles sitios aos que non goberna, pois estar desde o minuto 1 erosionando e intentando buscar determinadas debilidades que poidan desembocar nunha moción de censura. Si non nos explicaría, primeiro, que o PP sempre sexa o gran beneficiado, e, en segundo lugar, que, ademais, haxa en todas as legislaturas, en todos os mandatos, e non son estes, un momento que é a partir da metade da legislatura do mandato, cara a este último ano de mandato que vamos a empezar agora, onde o PP arrebata esas alcaldías que non consigue inicialmente, non? Pero eso na maior parte dos casos, pero que se o que analizamos son mocións de censura nas que xa hai cuestións máis oscuras, como a participación de tránsfugas, a participación de persoas das que se podería sospeitar un determinado interese particular nese tipo de comportamentos, que son expulsados polos seus partidos políticos e que ao final lle acaban dando alcaldías ao Partido Popular, xa non é que na meirande parte dos casos eso seña así, no 100% dos casos eso é así, aí está o Partido Popular sempre. Por tanto, creo que, en fin, pode ser algo de causalidade en algúns casos, pero en xeral o que hai unha estrategia moi ben deseñada, ademais concretamente na provincia de Pontevedra, desde a vicepresidencia da Xunta de Galicia por parte de Alfonso Rueda, para intentar conseguir pola porta de atrás e con negociacións espúreas e escuras o que non se consigue co resultado electoral. Enseguida dareille a palabra por alusións a Alberto Pazos. Antes falaban de Louzán, agora falan de Alfonso Rueda, pero sempre está ese run precisamente de que o Partido Popular está detrás das mocións de censura con esa especie de ruxe, ¿no? De erosionar, como decía Iván Puentes. E os perxudicados normalmente son alcaldes que son o Partido Socialista ou do Bloque Nacionalista Galego. Pasoulle precisamente o BNG neste mandato. Como analiza a situación así, nesta primeira ronda de toma de posicións, Eva Villaverde? Bueno, pois eu incidir un pouco no que se acaba de tratar. Vamos a ver, casualidade non é casualidade, lóxicamente, causalidade tampouco. Eu non creo que a inestabilidade nos gobernos veña pois porque goberna un alcalde que sexa da lista máis votada ou non. A inestabilidade ven de outras cuestións e se hai maniobras escuras por detrás, a verdade é que é máis fácil que se dea esta causalidade. Como dixo Iván, pois efectivamente a moción de censura é un instrumento legal que está aí para utilizar, pero está para utilizar en casos moi excepcionais, pois nos que non é posible a gobernabilidade, está bloqueado ou en causas incluso persoais de forza maior, por así decir. Pero eu creo que os mandatos están e os gobernos están para gobernar durante todo o mandato. Si se escolle a un alcalde é para gobernar por compromiso e por seriedade durante 4 anos. É moi difícil gobernar, si se quere facer ben e con seriedade, entón, como mínimo necesitas 4 anos. E se hai ese compromiso para facelo, hai que respetalo. Si se escolle a un alcalde durante 4 anos, na sesión constitutiva está para iso a sesión constitutiva, non é o mesmo unha sesión constitutiva dun pleno que unha ordinaria. Si se escolle un alcalde está para cumplir durante 4 anos ese mandato. Non estamos para xogar, nin para decir, pois agora me vale e dentro de 2 días non me vale. Eu creo que hai que ser moito máis serios e nos casos das mocións de censura que se deron na provincia de Pontevedra non se deron esa situación de excepcionalidade, nin se deron problemas de gobernabilidade, nin de bloqueo, nin absolutamente de nada. Entón, está claro que hai algo máis detrás de todo isto. Ata agora, polo menos ata este mandato, normalmente isto era un xogo de 3, os 3 partidos que representan Alberto, Iván e Eva. Pero é evidente que desde 2015 a irrupción das mareas e das candidaturas, podemos decir, deste sesgo popular vinculadas ou vencelladas a Podemos ou outras posibilidades ou formacións ou siglas políticas, introducen un factor novedoso e, ademais, unha pata máis nas negociacións, como imos ver de seguido no caso precisamente de Cambados. Como analiza vostede, no nome de Marea Pontevedra e deste tipo de movimentos, Xoán Hermida, este tipo de situacións que están a darse precisamente neste mandato en estes concellos que estamos a falar? Bueno, nos pensamos, a ver, eu creo que en realidad
o Partido Popular leva moi mal facer política desde a oposición, sempre lle vai moi mal, non? Quero dicir, quizás sea un déficit democrático que ten ese partido ou non, pero en tal caso é que sempre lle costa facer política desde a oposición e normalmente en todas as legislaturas vemos, sempre observamos a mesma dinámica, non? Que a medida que se acercan outras eleccións empeza a cascada de mocións de censura que sempre favorecen ao PP. Bueno, ahora ten outros mecanismos a maiores, non? É dicir, a parte deste mecanismo de moción de censura, desde que está aplicada a lei de 2013 de control e sostenibilidade dos concellos, realmente tamén ten unha ferramenta de intervención nos concellos, non? O acabamos de ver no caso de Madrid, non? Onde acaba de ser intervidan as contas municipales simplemente porque non lle gustan a Montoro, non? Bueno, isto é unha dinámica, quizás teña que ver ca actitud do Partido Popular, pero tamén quizás efectivamente ten que ver ca fragmentación que hai nos partidos da oposición ou nos partidos progresistas, non? En todo caso, podría ter razón o contertulio do Partido Popular cando di que a estabilidade sempre a dá un partido mayoritario, sempre cando no seu armazón constitucional, agora que tanto se fala de Constitución, fora un armazón presidencialista, non? Nos estamos nun armazón constitucional, e así o quixeron os do consenso do 78, precisamente, nun armazón representativo, e, polo tanto, que necesita de maiorías que se poden fraguar en pactos. E eu creo que a xente sabe o que vota, non? Cando a xente vota nas eleccións municipales, sean 3 partidos, 4 partidos ou 5 partidos, sabe que dinámicas de pactos pode haber posteriormente e cales son contra a natura, non? Por lo tanto, non genera máis inestabilidade que haya un tripartito ou un bipartito. Eu creo que ese é o temor que sempre infunde o Partido Popular, pero non é certo, ao final hai bipartitos, tripartitos, non só en Galicia, en España ou en Europa, que funcionan perfectamente como o tripartito do Partido Popular, porque non esquecemos, o Partido Popular é un partido, pero dentro do partido tamén existen moitas corrientes de distintos sectores dos que eles mesmos se van a gloria, en cando din que no PP colle desde a extrema dereita hasta o centro de dereita, non? Alberto? Bueno, quero aclarar varias cousas, non? En primeiro, porque se fala do PP como o partido gran beneficiado das mocións de censura. Eu creo que se esquece o paso previo, que o PP é o gran perxudicado dos pactos que se adoptan en determinados concellos, porque eu tamén o dixen antes, eu non demonizo ningunha posibilidade de pacto, me parece que é lexítimo chegar a pactos, e de feito, ala onde están gobernando, nos os respetamos. O problema é cal é o pegamento, cal é a materia coa que se pretende amalgamar ese pacto. En moitos deses casos, o único motivo para pactar, e o coñecemos sobradamente, que non goberna o Partido Popular. Bueno, pois evidentemente o problema é que eso dura 24 horas, o día seguinte xa non goberna o Partido Popular, e hai que empezar a buscar solucións. Eu teño que aclarar algunhas cuestións, porque nestes 3 concellos que falamos que se fixo moción de censura, non é certo que o Partido Popular forzara esa moción de censura, no, primeiro xurdiron os problemas en cada un deses gobernos, e foron problemas, por certo, públicos, notorios, conocidos absolutamente por todos. Non é unha cuestión que se levara precisamente en secreto. E despois, eso sí, unha vez que se rompen eses pactos de goberno, pois evidentemente hai que buscar alternativas para dotar de estabilidade o goberno municipal. E a cuestión, quero contestar aquí a Iván, porque creo que dixo unha cousa que, decir, que había negociacións oscuras. Eu creo que en aras a claridade, precisamente, o que temos que facer é non soltar a pedra, non esconder a man. Negociacións oscuras. Cales? Cales son esas promesas que se fixeron, que lles parecen oscuras, cales son esas extrañas negociacións que se levaron a cabo para propiciar ese tipo de pactos e demais, porque eu non as coñezo, sinceramente. Eu sei que o que houve en algúns deles, ademais, foi un proceso moi complicado, moi longo en moitas ocasións, de recomposición do PP, de recomposición de pequenas escisións que sufrirá o partido, e levou o seu tempo recompoñelas, pero cando se consigue e se chega a un pacto que efectivamente se demostra está funcionando con certa estabilidade, pois non debería de haber maior problema. E tamén teño que aclarar unha cousa, o Partido Popular non lle costa facer política dentro da oposición. Eu decíamos antes, non, do currículum que tiña cada un. O primeiro sitio onde empecé a facer política foi en Redondela, eu fixe na oposición. E, home, tanto non nos costou facer política na oposición porque o que fixemos os 4 anos foi gañar o goberno. O gañamos legitimamente, estamos gobernando, vamos para 7 anos de goberno en Redondela e creo que os redondelanses están bastante contentos. Entón non é unha cuestión de buscar razóns oscuras, é unha cuestión de analizar, e eu creo que deberían de facer un análise introspectivo de saber por que están fallando eses pactos de goberno que se levaron a cabo.
É dicir, cal é o motivo para que vexamos espectáculos como os que estamos vendo pois en Cambados ou en algúns en Ponte Caldelas tamén, quero dicir, en Pontecesures, en unha serie de sitios onde as cousas non funcionaban, e como non funcionaban, pois evidentemente o que non podemos facer é cruzarnos de man e esperar 3 anos a que pasen, cheguen as seguintes eleccións e, mentras tanto, os cidadáns, pois que disfrutan moito, isto sí, dese certo teatrillo que se monta entre alcaldes e socios de goberno, pero a hora da verdad ven como non se lle resolven os problemas, e a veces se nos olvida que as institucións son para os cidadáns, para resolver os seus problemas, e no momento en que un goberno se converte nun problema para os seus cidadáns, o que hai que facer é ser serio, ser razonable, buscar alternativas e sustituílo, que é o que se fixo aquí. O debate está aberto, así que poden vostedes intervir. Vamos, en fin, as negociacións escuras, precisamente por ser escuras, non están feitas con luz e taquígrafos, non? Pero é obvio que cando o Partido Popular entra nun salón de plenos para votar unha moción de censura, previamente a iso tivo que asinar unha moción de censura nun papel que presenta por rexistro con concelleiros de outra formación política que lle permitan sumar a maioría absoluta que exixe a lei. Por lo tanto, negociacións hai, con luz e taquígrafos non, porque senón as saberíamos e estarían publicadas nos periódicos, e resulta que eses acordos por rexistro aparecen moitas veces por sorpresa dun día para outro. Por lo tanto, hai negociacións escuras, non? Despois, hombre, non hai que remontarse tampouco moitos anos para lembrarse o que pasou en Silleda, por exemplo, no anterior mandato municipal, cando cun tránsfuga o Partido Popular accede á alcaldía e afortunadamente os veciños despois volven a rexeitar ao Partido Popular nas urnas e hoxe sigue gobernando o Partido Socialista. En Sanxenxo tampouco hai que apelar moito á intelixencia dos cidadáns para facerlles comprender que isto de que un alcalde a mitad de mandato se sinta cansado, en fin, non teña folgos para rematar ese mandato e aínda encima o que faga non irse para a súa casa, senón quedarse, en fin, na corporación e tal, pero regalarlle a alcaldía ao Partido Popular, raro, supoño que estarás comigo que é, non? Bueno, igual velo normal, eu creo que o 90% dos que nos están vendo ven raro. Por lo tanto, algunha negociación oscura por aí podería haber, non? E despois dice que o Partido Popular é o gran perxudicado en fin, dos acordos electorais. Bueno, é o gran prexudicado, en todo caso, por incapacidade propia do Partido Popular para poder falar con alguén. O Partido Popular é un partido como calquera outro que ten a diversas formacións políticas ante sí, coas que pode chegar a acordos, pero nunca o consigue. Por lo tanto, ou moi poucas veces o consigue, non? Como que non? Por algo será... Se están queixando vostedes precisamente de que chegamos a acordos con outras forzas para facer constituen os gobernos, que é o que decías, cando se constituen os gobernos non se chega a acordos porque o Partido Popular ten un déficit claro e un déficit democrático, un tic antidemocrático claro nun posicionamento que además tamén se deslizaba hai un momento, non? Que é ese de que tiene que gobernar a lista máis votada. Bueno, non, señores, terá que gobernar quen sexa capaz de aglutinar o maior número de apoios cidadáns para poder gobernar. E xa a lei, quero recordar, que xa a lei favorece bastante a lista máis votada, porque os demais partidos só poden nomear alcalde, se non son a lista máis votada, só poden nomear alcalde se teñen a maioría absoluta dos votos. Aínda que teñan máis votos que o candidato da lista máis votada, se non teñen maioría absoluta, xa non poden elexir unha alcaldía, nomear un alcalde. Polo tanto, hombre, a lei favorece xa a lista máis votada. Ademais, o PP ainda encima está metendo a matraca constantemente, e Feijóo particularmente en Galicia, para facer unha reforma da lei que se iría, bueno, en fin, non vou utilizar a palabra golpe de Estado nestes momentos porque me parecería moi grosa, pero en todo caso, para, por lei, que a lista que teña un voto máis que calquera das outras poda gobernar. Iso o Partido Popular o propuxo en varias... Perdón, iso é radicalmente falso. O que propoñía Rajoy era en Soutomaior, hai tempo era a posibilidade de unha reforma legislativa. E incluso de ir a unha segunda volta. O da segunda volta chegou a falarse en algún momento co Partido Socialista como proposta para poder chegar a un entendemento, pero a proposta original e ideal do Partido Popular é que a lista máis votada teña directamente a alcaldía. Como principio. Intenta pola vía da lei lograr o que pola vía da negociación, do pacto e do acordo, que é o natural da democracia, non consigue. Por lo tanto, é o gran perxudicado? Será, en todo caso, por un déficit propio. Seguimos, Iván, Alberto, Eva e Xoán. El debate está aberto, poden intervir e interrumpirse, que non hai... Que decía efectivamente que os grandes prexudicados é o Partido Popular, porque, bueno, que non se chegan a acordos de goberno, pois efectivamente será por algo, pero o motivo de gobernar en coalición, si é para que non goberno o Partido Popular, tamén será por algo. Hai acordos de goberno, non é imos a gobernar para que non goberno o Partido Popular, hai acordos de goberno con contido, entón, eso é o que hai que cumplir, efectivamente. Vostede, de feito, participan na Diputación de Pontevedra. Efectivamente, e eu creo que eso é o fundamental dun goberno, que haxa un acordo de goberno
con contido o que se hai que ceñir. E hai 4 anos para levalo e ese é un compromiso coa veciñanza. E iso é o que hai que facer. Despois, acordos escuros. Acordos escuros. Por suposto. Claro. Por suposto. Por qué? Porque teñen un entendemento. Claro. Sí, é que cando hai entendemento non hai posibilidade de moción de censura. Pero tamén me fala vostede... Cando empezan a pelexar, o PP non é cando recoñece que a xurde. Diputación de Pontevedra está gobernando ben, isto é... No, é un O logro. PP non recoñece eso. Boa maneira. O PP recoñece, porque é Estou de acordo, é público pero- notorio, Creo que estamos de que non hai acordo. fisuras no acordo entre dous partidos que están gobernando a Non, pero Diputación. cando falabas Hasta aí perfecto, eu non teño nada que decir. de acordos Outra cosa é que estemos de acordo con escuros. esas políticas. Falamos de acordos escuros do Partido Popular. Pero cales son? Claro que hai acordos escuros. Eu dende o momento, e vímolo agora na moción de Tui, eu dende o momento en que se fala dun acordo para chegar a unha moción de censura onde, por certo, ese criterio de gobernar o da lista máis votada, aí xa non nos interesa, aí nos dá igual. Claro que Damos nos de interesa. alcaldía ao señor Padín, que eu saiba non ten nin maioría nin nada que se lle aproxime. Alternativa Tudense é ex-militante do Partido Popular, non? Hai tempo non? O non Sí, tivera sí, relación. sí. Pois, neste caso, aí a maioría da lista máis votada non importa, non interesa. Claro que Iso sí, importa. nos acordos escuros, que para min si son escuros, aparecen acordos cunha institución, que é a Xunta de Galicia, onde se compromete a facer investimentos. Unha institución que goberna por detrás, porque eso non o pode facer con luz e taquígrafos, que goberna por detrás para botar abaixo un alcalde democráticamente escollido. E iso pasou en Pontecesures desde o momento que entrou o alcalde, o novo alcalde do Partido Popular, e de non ter ningún compromiso con Pontecesures, de negárselle todo tipo de investimentos, o día seguinte as máquinas estaban no porto de Pontecesures. Entón, con todos os respetos, se detrás diso non hai acordos e maniobras escuras, que veña alguén e mo explique. Xoan? Eu te explico Se encantado. admitiremos o razonamento de Alberto neste caso, non? Sería moi triste para o Partido Popular, non? É dicir, si o único obxectivo dos outros partidos é facer unha pinza para que o PP nunca poda gobernar, en realidad o problema ten o PP, como decía Iván, non? É dicir, ten o PP un problema de sociabilidade co resto dos partidos democráticos deste país, non? Pero eu volvo ao inicio, non? Porque para min este non é un problema meramente coyuntural, se repite en todas as legislaturas, a pesar dos cambios de legislación, se volven a repetir, e eu creo que, ahora que está tan de moda falar do esgotamento do modelo do 78, insisto, había dous pilares centrales na Constitución do 78 que se foron laminando, que un era un modelo representativo, non presidencialista, representativo, polo tanto que exixía dos acordos entre as partes para chegar a unha maioría legislativa, tanto nos concellos como nas cortes ou nos distintos parlamentos, e logo había outro pilar, que era o Estado das Autonomías. Aquí temos unha rémora dentro dese segundo pilar, que é a preexistencia das diputacións e das estruturas provinciales, que, por certo, ao final son núcleos fundamentales para esas corruptelas de que falaban aquí outros contertulios, no sentido que condicionan o voto de listas minoritarias que se venden por obras, por influencias, por determinadas cuestións. Por lo tanto, no fondo, cando ahora se di que está agotado o modelo de 78, primeiro hai unha deconstrucción legislativa e de prácticas que fundamentalmente o Partido Popular ten posto en marcha nos últimos 30 anos. O problema é que se fan algunhas afirmacións que son obxectivamente incertas, porque o sistema de elección de alcalde non está na Constitución, está en leis que se poden mudar se existen as maiorías suficientes para ir. Espírito do armazón constitucional. O espírito de representación sigue exactamente igual. Ninguén pretende que se lle negue representación a quen a obtén a través dunhas eleccións municipais. Simplemente estamos falando de que nós entendemos, é unha opción perfectamente lexítima porque funciona noutros partidos tan democráticos como España, que mudar o modelo electivo para a cuestión de alcalde para dotar de estabilidade, porque nos entendemos que as institucións están para gobernar e para solucionar problemas. Pero entonces simplemente é unha cuestión absolutamente democrática. Dito isto, nos aceptamos os pactos de goberno. Ahora, pero vamos, eso faltaría. A mí o que me gustaría que me explicaran exactamente por que vostedes un sí e outros non. A mí me din vostedes, non, que vostedes chegan a oscuros acordos.
Eu non recordo, tal vez algún dos presentes me poida recordar, exactamente cal das negociacións neses concellos se levou de maneira pública para que todos puderamos coñecer exactamente. Pois eu non vi ningunha. Están os acordos publicados nas páxinas web. Eu invito, xa que están aquí os responsables de 3 partidos, que nas próximas eleccións municipais, se dan estas circunstancias, aquí hai un periodista que seguro que estaría encantado de retransmitir en directo esas negociacións para que pudieran coñecer todos os vecinos. Pero iso non pasou. Non pasou xamais. Xamais. Non, xamais. Segundo, e aclaro de Tui. En Tui hai un pacto que recolle que se van a seguir desenvolvendo os investimentos que xa estaban comprometidos. A mí faime moita gracia porque se falan de certas cousas con a lixeireza que francamente me parece temeraria. Sí, claro que sí. Eu reproduzo o que ali escoitei no pleno que estiven. Claro, pero é dicir, un cando reproduce algo tamén se ten que responsabilizar do que reproduce. E hai unha cuestión que é evidente, porque se dixo ademais, é que anunciaron que van a facer un novo xulgado. Sí, o anunciamos co anterior alcalde. E non só anunciamos, fomos ali e dixemos exactamente en que orzamento se iba a iniciar e estaba presente ademais o presidente do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que digo eu que non participará nestes oscuros tesemaneses para sacar adiante determinadas infraestructuras e así darlle alcaldías ao Partido Popular. Eu en Tui quero que goberne o Partido Popular, quero que é o xusto. Tuvemos un problema, o partido sufriu varias escisións, ahora o explico, ahora estamos recompoñendo todas esas decisións e creo que nas próximas eleccións podemos conseguir unha maioría suficiente. Nos gustaría facer ahora? Sí, pero desgraciadamente non temos esa alternativa e o que temos que construir un goberno estable. Estable. E explico unha cousa, porque hai xente que non vive en Tui e o mellor non o coñece. En Tui existía un cuatripartito. Ese alcalde que é o único que reivindica a Margaret Thatcher en toda Galicia. Un cuatripartito. Por favor, es que es del PP. Cada un elige del PP del sector de extrema derecha. Cada un elige os seus ídolos. Margaret Thatcher non está entre eles, tampouco ese alcalde forma parte do meu partido. Permítame un momentiño, vanme matar, van matar aos espectadores, porque además está boísimo este debate, pero teño que facer unha pausa para a publicidade, pero de seguido regresamos aquí en Contrastes, ata agora mesmo. Entramos no segundo bloque deste Contrastes de hoxe falando da gobernabilidade municipal ou da inestabilidade municipal, que tamén era de feito o título que empregábamos inicialmente cando arrancábamos este debate cos nosos invitados Alberto Pazos, Iván Puentes, Eva Villaverde e Xoán Hermida, con que seguimos precisamente neste segundo bloque, no que imos retomar cousas que estaban precisamente a flor de pel no debate entre eles, pero ademais, eu quería engadir o caso de Cambados. E como logo non van a permitir que este moderador poida introducir ese inserto, ímolo facer agora. Lembremos, 31 de outubro, non era a primeira vez, pero foi moi significativo unha comparecencia informativa do concelleiro, concretamente Xosé Ramón Abal, dicindo que estaba literalmente ata as narices das irrupcións e do intervencionismo dun compañeiro de corporación e de goberno municipal, Xurxo Charlín. Imos ver o que decía e de seguido o que sobre este asunto opinaba onte mesmo, aquí, en Canal Rías Baixas, a alcaldesa de Cambados, a socialista Fátima Abal. Levando a cabo as competencias dun concelleiro de obras, non? É dicir, iso é lamentable. É dicir, é lamentable que se chegue a usurpar e nese afán de protagonismo, non? Nese afán de salir todos os días en medios de comunicación e de que todo vale con tal de sair nunha foto. E non todo vale. E o problema de todo, sino o peor de todo, é que isto se fai adrede, se fai a propósito, para humillar, para fastidiar, para despreciar, con un afán de protagonismo, un afán de poder que non conduce absolutamente a nada. Sigo apelando ao diálogo, quero dicir que as cousas non hai que esperar hasta que un estoupe ou a que a gota colme o vaso, non? Ás veces hai que ir dicindo as cousas pouco a pouco e dicir, oye, mira, isto non me parece ben, ao fin e ao cabo somos todos compañeiros, somos socios de goberno, todos temos a mesma finalidade, que as cousas vayan ben en Cambados, queremos velar polos intereses e os dereitos dos cambadeses e cambadesas. Entón, como a fin que temos os 4 grupos que estamos agora gobernando en Cambados é a mesma, eu penso que estamos, por así decirlo, unha frase feita, non? Pero condenados a entendernos. O sea, se de verdad queremos ese ben polos cambadeses e cambadesas, temos que entendernos.
Esto decía onte, aquí mismo en Canal Rías Baixas, a alcaldesa Fátima Abal, na conversa con a miña compañeira Marta Landeiro en Falemos, outro dos programas precisamente destacanle. Hoxe mesmo, sobre este mismo asunto, a presidenta da Deputación Provincial, vou ler do móvil, porque está precisamente de momento na internet, decía Carmela Silva que estaba segura, durante un desayuno informativo en Vila García, que Fátima Abal volverá a ser alcaldesa de Cambados, e definiu a rexidora como unha política espectacular, comprometida con seu concello e moi querida. E, ademais, pronosticou que a actual situación no seno do goberno municipal tripartito atravesa un pequeno bache, pero que ela será capaz, será quen de superarlo. Bueno, volvemos ao que estábamos, precisamente a inestabilidade e as dificultades de soster ás veces gobernos con 4 patas. Precisamente miro para vostede, Xoán Hermida. A ver, sempre é máis difícil soster un goberno plural con varios partidos que con un partido, pero un pouco respondendo... Pero isto de Cambados, que é un problema de egos ou un problema de... Eu creo que se resolverá, non? Porque é un problema máis ben local. De feito, o ultimátum pasou... Non entra no prototipo de mocións de censura das que estábamos falando antes, non? Pero sí de inestabilidade. Sí, ten a súa peculiaridade fruto da composición plural do Concello, non? Pero me imagino que a xente... A ver, aquí hai un problema cando se fala dos pactos escuros, non? Que falaba Alberto, non? Aquí hai un problema que é o seguinte, eu creo que ningún votante, nin do PSOE, nin do Bloque, nin das Mareas, cando vota, é consciente de que está votando unha opción que ten que entenderse con outras, porque no fondo está votando unha opción que sabe que ten moi difícil encaixe co Partido Popular nas súas políticas, non? Por lo tanto, non é nada oscuro os pactos postelectorales. O que son oscuros, en todo caso, son estes pactos a mitad da legislatura, porque no fondo na mitad da legislatura se pode entender ou ben que é unha operación para reconquistar o poder, por eso eu decía que o Partido Popular leva moi mal isto de estar na oposición, ou ben que hai outras influencias de tipo económico, e entón hai que pensar que a parte da separación de poderes normal nunha democracia moderna tamén debería haber separación de poderes reais, non? Porque hai intereses económicos, intereses especulativos que ao final influyen nos políticos, e habrá que abordar en algún momento non só a corrupción, porque existe corrupción porque hai corruptos e corrompedores, non? E, por lo tanto, tamén haberá que abordar os aspectos dos corrompedores, non? De por que se surge e por que hai en España unha corrupción estrutural, que todo o mundo denomina como estrutural, e que ten moito que ver con estas cousas, porque pode haber corrupción económica, pero tamén pode haber corrupción política, non? E eu creo que aí é onde hai que poñer o centro da análise. Cambados é o próximo concello que está... no risco precisamente dunha zozobra no que resta de mandato de legislatura municipal, e non o único, por certo, ten vostede noticia de outros, fálanse de algúns, hai rumores, dice Ribadumia, por exemplo, e algún outro máis. Que pensa a responsable de política municipal da Executiva Nacional do Bloque Nacionalista Galego? Eu creo que o caso de Cambados non creo que sexa o suposto, non creo que vaya a estoupar, nin que pase de un problema puntual que efectivamente, pois, supoño que non teria que terse dado, non corresponde, bueno, pois, a un membro de... Quizáis, non, eu penso que non. E neste caso, eu creo que en Cambados se está demostrando que cun goberno de coalición, cuatripartito, se traballa moito mellor que un goberno monocolor como estaba antes o Partido Popular durante 28 anos. E eu creo que este goberno ten un compromiso coa veciñanza de Cambados, precisamente porque así se comprometeu cun acordo de goberno e teñen un compromiso para sacar adiante este acordo de goberno. Falábamolo antes, o fundamental en calquera goberno é ter unha guía, ter un guión a seguir, e neste caso existe ese guión. Entón o que teñen é que sentarse a falar, teñen que poñer as cousas claras e definir ben como está o cumprimento do pacto de goberno e seguir adiante con el, porque ese é o compromiso que teñen, e facelo con seriedade, porque, repetimos, en 2 anos non se pode facer nada, fan falta 4, e eu creo que non van a ter problemas en sacalo adiante. E vostede pensa que sí ou pensa que non? Eu penso que se existe un guión, o guionista que o chamen de para un comedy, pero están tardando, este home é un fenómeno, un crack. Eu, de verdad, que agradezo aquí un chivatazo que me pegou unha compañera, porque iba a decir, vendo o vídeo, dixen, a primeira intervención a do representante do PP foi durísima,
que maneira de atacar a alcaldesa, que maneira de atacar os compañeiros, e despois dixen, non, que non é do PP, non é do PP, le veio unha sorpresa terrible. No, é unha candidatura que chamase Pode Cambados. Claro, en Cambados o que temos é un goberno que funciona como un remanso de paz, xa o acabamos de mirar, claro, eu pensei que era o do PP que estaba aí mal metendo, pero resulta que non hai problema, funciona estupendamente, temos un guión contrastado que funciona maravillosamente, e isto dos ultimátums que se dan e tal, supoño que serán uns pequenos gags para darlle animación ao pobo e que as cousas sigan funcionando ben. Eu creo que cando se fala destas cousas debemos de tomarnos un pouco en serio, quero decir, eu recordo cando se produzo o cambio de goberno en Pontecesures, e non, tamén falouse disto da corrupción, decía, non, que o leitmotiv da moción de censura en Pontecesures era o cemento en Pontecesures. Bueno, xa vimos que foi unha expansión urbanística brutal a que sufriu Pontecesures, está ahora mismo, vamos, non queda un metro prácticamente sin urbanizar. Hai que ser un pouco máis serio. En Pontecesures o que había era un caos bastante evidente e, afortunadamente, conseguimos recompoñer a situación e reconducila. Eu creo que hai unha cousa que debe de servirnos a todos para valorar se realmente os pactos funcionan ou non funcionan. Miren, os gobernos aos que sustituiu o Partido Popular en coalición con outros salían todos nos periódicos, absolutamente todos, sin excepción, por liortas, por desencontros, por unha serie de jaleos que todos pudimos comprobar. Eu quero, me pregunto, honradamente, desde que se sustituíron a eses gobernos, observaron algún tipo de discrepancia pública? Hai problemas coas alcaldías? Están funcionando normalizadamente ou non? Eu creo que sí. Falábamos antes de Tui. En Tui había un cuatripartito, que primeiro tiñan que poñerse de acordo entre todos eles, e unha vez que chegaban a un acordo tiñan que ir a negociar con alguén de fora para sacar os acordos adiante. Non, funcionou. Necesitáronse 4 forzas igual para entrar, Non, pero que quero dicir é que as 4 forzas, hai unha diferencia. As 4 forzas que teñen agora, que están agora, teñen maioría suficiente para sacar os seus acordos adiante. As 4 que estaban antes tiñan que primeiro acordar entre eles e despois buscar un reforzo exterior que tiña que coincidir coa opinión que ademais previamente tiñan pactado eles. É un guirigay considerable. Eu en aquel entonces, ademais, eu visitei bastante ese concello, porque a pesar... Non ten ningún problema do goberno, estaba funcionando... Nada. Pois eu creo que o que pasa que habería que ir máis a menudo a Tui. Eu tuve a fortuna de ir en moitas ocasións a Tui, e ademais era naquel momento director xeral de Administración Local, e fomos ali porque colaborábamos moitísimo con Tui, porque ademais Tui forma parte da Eurocidade, polo tanto temos unha relación moi directa co goberno de Tui, sexa cal sexa, e colaboramos moito, e fixemos moitísimas cousas en Tui. Eu teño que decilo, o alcalde, que é un tipo, sinceramente, un bo tipo no personal e ademais extremadamente sincero, che decía, non? Que era unha mágoa que non se puderan sacar máis cousas, porque fondos europeos e demais disfrutaban bastantes, pero bueno, porque era complicado chegar a acordos. Esa é a realidade, Entonces, o que hai que é non demonizar as cousas, é ser serios, porque, claro, se falaban de outros sitios onde se fala ahora de posibles mocións. Cambados, bueno, sí, pois falas en Cambados. En Ribadumia, se fala en Redondela. É que en Redondela, os mismos que agora me están criticando aquí porque fixemos mocións de censura, se recoñeceron abertamente que se reuniron en varias ocasións para estudiar unha moción de censura. Non sei se vai a sair adiante ou non, porque estos hai que recoñecer que xa se poñían así a parir antes de chegar ao acordo. Danlle os números, non? Si, os números dan. Se se xuntan todos os demais, pois poden conseguilo e poden facelo. E será lexítimo, que non digo que non. Aunque, volvo a repetir, no caso de Redondela é certamente gracioso, porque xa antes de suscribir o acordo xa se están tirando puñaladas. Pero supoño que agora se recompoñerá todo, conseguiremos outro oasis como de Cambados, e o mellor co mismo resultado para gobernar, non sei, un ano e uns meses, que supoño que será executar o mismo que está facendo o Partido Popular. No caso de Cambados, a mí non me cabe dúbida que os cidadáns de Cambados andan petándose cabezazos contra os edificios porque haxa un concelleiro que está enfadado porque anuncia as obras outro concelleiro do goberno municipal. O que se peta é o concelleiro. Ese é o gran problema de Cambados. Eu creo que os veciños de Cambados votarán ou non nas seguintes eleccións, pois en función de que o goberno municipal este executando ou non este executando determinados proxectos. E é evidente que o goberno municipal de Cambados está funcionando ben desde que empezou o mandato e que ademais ten unha alcaldesa que, en fin, como se veía ahora nas imaxes, que pois ten unha difícil labor, evidentemente, de coordinar un goberno plural con diferentes formas políticas, pero que o está conseguindo, e eu aí non albisco tampouco que haxa unha ruptura. De feito, pois o ultimátum que o concelleiro deu ese día que estaba razonablemente, en fin, o que se lle veía bastante enfadado nesa rolda de prensa, o ultimátum superouse e o goberno sigue funcionando, non? Entón, que pode fallar
fallar no goberno de Cambados? Bueno, pois pode fallar que, evidentemente, con 4 forzas políticas, pois igual xa que engrasar algo máis a maquinaria de coordinación interna, de entendemento entre dúas persoas que parece que teñen dificultades de entendemento, pero o problema fundamental dos veciños é que as cousas saian adiante e se fagan. E non está habendo problemas en Cambados, non se perden votacións, o goberno aproba os seus proxectos, as obras se fan e as cuestións que se pactan no momento no que se forma o goberno saen adiante. Entón, supoño que os veciños non estarán ni moito menos deprimidos porque, bueno, pues porque efectivamente haxa unha falta de entendemento puntual entre dous concelleiros. Descartamos Despois, moción de censura, entonces. Eu entendo que sí, vamos. Perfecto. A palabra clave que é máxica do Partido Popular é a estabilidade, non? Resulta que ali onde o Partido Popular non está, hai caos, e cando chega o Partido Popular é unha balsa de aceite estable, todo, non? Pero claro, se un se pon a mirar casos concretos, home, estábase falando de Tui, non? É certo, non? Os 4 partidos que antes se tiñan que entender para gobernar eran un caos. Os 4 de agora é unha balsa de aceite, pero son prácticamente un e o mesmo incluso, non? E os demais seguen sendo 4. E ademais o Partido Popular absolutamente proclive e defensor de que goberna a lista máis votada, dalle a alcaldía de Tui a un partido político que, sí, efectivamente, é máis de dereitas incluso que o Partido Popular, e que ten que recordar que dous concelleiros na corporación dereita extrema, claro, lle deu a vostedes a alcaldía. Sí, sin dúbida, pero que lle dá con dous concelleiros lle dá a alcaldía de Tui. Pero que logo, claro, non só primeiro lle deu a vostedes. Non só nestes casos. Gobernaron co seu apoio. No, bueno, se pactaban cuestións para poder aprobarlas, pero non formaba parte do goberno municipal. En todo caso, falando de estabilidade, e vamos permitir un momento que amplíe o foco un pouco máis aló da provincia de Pontevedra. Falando de estabilidade, vostedes, ao inicio do mandato, lle deron a alcaldía de Miño no Concello da Coruña a un señor que gobernaba solo. O sea, o goberno municipal era el solo, un tránsfuga, por certo, que tanto lle gustan ao Partido Popular. Nin así houve estabilidade. Era el solo, era moi estable, efectivamente non tiña problemas con ninguén, porque el solo era capaz de asumir todas as competencias do Concello, pero lle deron a alcaldía. Despois, máis recentemente, tamén na provincia da Coruña, lle deron a alcaldía a outro tránsfuga no Concello de Coristanco, no que, bueno, pois tamén debe haber moita estabilidade, porque era el solo, novamente, quen gobernaba ese Concello, non? E a seguinte moción de censura que está pululando no aire é a do Concello de Fene, tamén na provincia da Coruña, non? Por certo, apoiado tamén en dous tránsfugas, que son os que lle poden dar a alcaldía ao Partido Popular e que neste momento está nos xulgados. Claro, tránsfugas, personas que se presentaron por un partido político e que a día de hoxe están expulsadas do seu partido político. As resolucións judiciais que están dictadas en Fene din que eses partidos son tránsfugas ou non? As resolucións judiciais no, están sin resolver, están suspendidas. Perdón, está están suspendida cautelarmente resoltas. Cautelarmente que dixeron? Cautelarmente, mentre non se resolva a expulsión, non están expulsados. Pero o seu propio partido, que non hai unha resolución marea local, cautelar. ten reconhecido como tránsfuga. Están impedindo un cambio de goberno en contra de resolucións judiciais. Unha cuestión que se pero sabes que pasa? Mira, o que fixo a concelleira do BNG que presidía o pleno de Fene foi o mesmo que fixo o concelleiro do Partido Popular con un argumento similar, pero neste caso, claro, en Coristanco, cando decides continuar adiante cunha moción de censura, pero cunha diferencia. En Coristanco, a secretaria municipal que hai que vela pola legalidade do pleno, dalle a razón, neste caso, ao Partido Socialista e ao Bloque, e di que efectivamente ese pleno non pode continuar adelante. E o PP o sigue. En Fene, o BNG fai precisamente o que a secretaria municipal di, que o pleno pois ten que suspender, se non se pode continuar adiante. Pero vostedes e os seus partidos firmaron un pacto antitransfugismo. Sí. Que é papel mollado. No, papel mollado non. A min diga, no, a nivel estatal. No, a min que me diga un sitio, dime un concello galego no que o Partido Socialista goberne con tránsfugas. Dime un donde faga o PP. Hombre, en Coristanco, en Miño, en Fénix, en sí. O que fixeron alcalde un señor expulsado. Non hai un acordo entre ambos os dous grandes partidos a nivel estatal de non facer ese tipo de arreglos. E volvo a repetir, o Partido Socialista non goberna con tránsfugas e o Partido Popular sí. E que pasa? Pois que o Partido Popular non que non é certo, que desminto totalmente iso. Pero como que non é certo? Pero en Coristanco fixeron alcalde a un tránsfuga, en Miño fixeron alcalde a un tránsfuga, en Fene vanse apoiar en tránsfugas para acceder á alcaldía. Xa se apoiaron para presentala. Non nos engañemos tampouco, quer dicir, o gran pacto antitransfugismo en realidad non era para perseguir
estas cousas. O Gran Pacto Antitransfugismo se firmou despois do 15M por o peligro que a democracia española evolucionara hacia unha democracia máis plural. Sí, hacia unha democracia máis plural. E, polo tanto, no, mira, a reforma da lei electoral se fai no 2011, esta que dá máis poder aos partidos, precisamente, porque no fondo tamén había un peligro de... Vimos dunha democracia, eu antes falaba dos consensos dos 78, tamén vimos dunha democracia que lle deu demasiado poder aos partidos, os aparatos de partidos. E esa é unha da desafección da sociedade con respecto á política. Por iso surden todos estes movimentos que ustedes non acaban de entender, porque precisamente hai un cansancio sobre as formas de facer política tradicionais. E precisamente o Pacto Antitransfugismo non resolve estas cousas como estamos vendo, pero sí que dá certo máis poder aos partidos políticos frente ás sociedades. A idea que teñen vostedes é que normalmente que se chega a un acordo o día da investidura, ese acordo é... Simplemente non se pode remover o alcalde en ninguna situación, inda que vexamos situacións de... Excepcionalidade que non se debe. No, claro, como no caso de Cambados, efectivamente, onde acabamos de ver... É gravísimo de Cambados. Bueno, eu supoño que xa... que irá a Audiencia Nacional... O concelleiro se lle mandaría unha caixa de bombóns... A Fiscalía, non digo a Fiscalía se quedará... O que sí lembramos todos é casos moi pretéritos, é verdade, pero excepcionais, como o Grove o Cangas do Morrazo, por exemplo, Lois Pena, José Alfredo Bea Gondar, lembran, non? Me he ido moi atrás, pero bueno, son casos excepcionais. Eu recordo o primeiro caso do que eu teño coñecemento así de transfugismo, creo que foi na Xunta de Galicia, permitiu o goberno dun socialista, se nos vamos a remontar. Igual que promoveu unha persona que ahora está no PP. Igual é que me... Por certo, que promoveu hoxe un dos ideólogos do PP. Sí. Coincidiremos en que Barreiro Rivas... Sí, González Laxe do PP de toda a vida. E do PP de toda a vida. Non iba a decir iso, efectivamente, como aquelas cousas non eran presentables, como aquelas cousas non eran presentables, se adoptou un acordo, e o acordo está para cumplirse. E nos, dende logo, calquera... Que conste en acta. Non, se non consta en acta, se consta en actas en todas públicas, en calquera caso, no que un membro do Partido Popular apoiou unha moción de censura fundamentada nun caso de transfugismo, directamente se lle abre un expediente, se lle suspende cautelarmente, ese efectivamente, cando se completa, se procede a súa expulsión. Pero volvo a decir outra vez, en Miño fixeron alcalde un tránsfuga hasta en mandato, e os do PP siguen no Partido Popular. Sabe do que fala porque do Partido Socialista, digo eu que falará con coñecemento de causa. En Coristanco acaban de facer alcalde un tránsfuga, e siguen os concellos do Partido Popular no Partido Popular. En Fene veremos o que pasa. Pero hai un expediente aberto? Hai un expediente aberto? Ai, non sei, pero me vai a contar a mí, ou porque non lle vou a contar o que pasa no Partido Socialista, se me vai a contar a min... Canto tempo tarda en resolver os expedientes no Partido Popular? Antes de que cheguen as seguintes eleccións ou non? Un pouco máis que en Podemos, iso é certo, non? Nos non temos ese funcionamento tan taxativo. Temos un comité de dereitos e garantías, a xente comparece, se explica, e todo este tipo de cuestións. Xa sei que noutros son, bueno, bastante máis cercenadores, directamente, senón que yo pregunten ao señor Fachín, e xa está, pero no Partido Popular non operamos así. Non operamos así. No, porque non son de Podemos, pero en todo caso é bo que en casos deste tipo se sea áxil na toma de decisións, claro, non vai a ser que pase como na xusticia, que se toma decisión 7 anos despois cando é irreversible o dano feito, non? Que parece que isto aconteceu fai moito tempo, En cambio, para aplicar el 155 tamén fuche moi rápido. Para intervir as contas de Carmena en Madrid tamén se foi moi rápido. Para intervir as contas de Carmena en Madrid fixeron falta 2 anos. Non, por certo, dous incumplimentos consecutivos anuais da lei. A rebaixa da débeda en 2.000 millóns. Da lei. A débeda que deixara o Partido Popular. E a superación do límite de gasto en dous mandatos, perdón, en 2 anos consecutivos. No se me vaya ni a Cataluña ni a Madrid, que esquecemos o objetivo. Eva. No, digo, sí, me parece moi ben a min o da señora Carmena neste momento, sinto por ela, pero non é obxecto de debate. Poden intervir Madrid, mañá poden intervir Pontevedra. Sí, sei no. Ou calquera outro. Mentras cumpla non teña medo. Si non é el 155, é el 135. Algo sempre aplicará. Eva, que ia decir? Claro. Que va? No, é que eu queríalle preguntar ao señor do Partido Popular que me explique entón canto tempo necesitan para recoñecer
que alguén é tránsfuga se o partido polo que se presentou acaba de expulsar e o recoñece como tránsfuga. É dicir, non sei a que esperan, entón deixámolo que entre como alcalde, investímolo como alcalde e despois presentamos unha moción de censura contra el para votalo, se vemos que é tránsfuga e que non entendo por que se vota tanto tempo. Eso explicou, son moi rigurosos para según que cousas. Que no momento que se acredite iso, deixarán de ser membros do Partido Popular. Pero que máis acreditación hai claro, que pero que acreditación alcalde, precisa? Pero que yo vuelvo a repetir. Por certo, tamén hai no casos de xente expulsada que logo no caso de volveu. Fene hai un procedimento judicial aberto. Incluso a ese extremo chegamos. Entonces, home, se queren vostedes adiantarse xa a todo o proceso e determinar, porque se a súa definición de tránsfuga está claro. Calquera que cambie de opinión e apoio o Partido Popular é tránsfuga, por definición. Porque eu supoño que me critican o de Tui por transfugismo. Supoño que me... En Tui hai transfugismo. O de Fene. En Tui hai transfugismo. En Pontecesures hai transfugismo. Si pasa ao revés tampouco. Non falamos de transfugismo, No, pregunto, pero eu pregunto. En Olla hai transfugismo. Si pasa ao revés tampouco. Quero dicir, se mañán os da ERE en Redondela cambian de bando, tampouco es transfugismo. Non será transfugismo, pero por suposto que no. Pero por suposto que no. Pero entonces, criticamos ou apoyamos os cambios de goberno. Eu xa dicen que eso non é transfugismo. O cambio de opinión dun partido non é transfugismo. Todo o mundo sabe o que é transfugismo. Abandonar unhas siglas... Non parece que o teñamos claro. Non parece que o teñamos claro. Non parece que teñamos claro, porque mire, en Fene hai unha suiza que opina algo distinto do que opinan vostedes. Bueno, pois nada, non é certo. Pois nada, xa se pronunciará a Suiza. Claro, pero por qué? Pero por qué? Porque non se manifestou a Suiza. Sí, pero por que determina unha suspensión cautelar? Eu agardo que os nosos espectadores en Fene, Coristanco e algún outro municipio alonxado, certamente, por lo menos en apariencia, do ámbito de Canal Rías Baixas estén a seguir con moito interese este debate. O debate está moi ben, pero eu quero que centrémonos no ámbito, verdade? Así que imos tomar un pequeño descanso e de seguido entramos no último bloque xa deste Contrastes de hoxe. Entramos no terceiro e último bloque deste Contrastes de hoxe falando aquí en Canal Rías Baixas da estabilidade dos gobernos municipais ou da inestabilidade en gobernos municipais. Estamos a falar, insisto, Suliño, Canal Rías Baixas, señores, vale? Está moi ben os exemplos, verdad? Pero imos a centrarnos no ámbito precisamente que nos ocupa. Eu quería neste punto que precisamente escoitáramos e víramos o que dixera a xente que contestou a enquisa que fixeron Valeria Giraldez, Abel Bonilla e Diego Fernández en Sanxenxo hai unas horas a propósito do cambio, sen dúbida non habitual, por decirlo de un xeito así eufemístico, que se produciu en ese concello co relevo do anterior alcalde, Gonzalo Pita, e a volta de Telmo Martín. Imos escoitar e ver o que decía a xente en Sanxenxo. Pues yo creo que, mira, desde que está Telmo Martín lo está haciendo de puta madre, para mi parecer. Eu penso que os veciños, algúns, que non se atreven a manifestalo, pero non creo que lle parezca tamén moi ben, vamos. Ao principio, cando foi o tema do cambio, sí que había unha revolución, ahora parece que está un pouco máis estable. Tú date cuenta que son 4 partidos, que cada uno tiene su ideología. Aunque sean algunas muy similares a otras, cada uno piensa lo que quiere. Una porque cuando fueron las elecciones creo que se presentaron demasiados partidos muy diferentes y otra porque no hay un acuerdo. Probaron y al final lo de siempre, ¿sabes? Es que al final queda lo de siempre, ni más ni menos. Aquí llevamos toda la vida igual. No quiero votar al PSOE ni al PP, a lo mejor, ¿no? A lo mejor, no quiero. Y entonces digo, bueno, pues voto un partido independiente, al Bloque, por ejemplo. Y resulta que después el Bloque se junta con el que yo no quería votar y entonces mi voto acaba en él, ¿entiendes? Entonces, creo que ese es el problema de que pase esto, de que se junten 3 o 4 y que acabe siendo, pues lo que te decía antes, un parque de bolas. A metáfora do parque de bolas é boa. Ben, que pasa? Que pasou en Sanxenxo? Quero a súa análisis para que expliquen como é posible que a metade de mandato de legislatura rache un pacto multipartito e un alcalde ceda o seu bastón de mando ao xefe ata entón, o xefe da oposición e exalcalde Telmo Martín,
que é o novo alcalde de Sanxenxo, e Gonzalo Pita, curiosamente, pasa a ser tenente de alcalde. Non é habitual, ímolo decir así, non é normal, non é habitual. Deixo para a final o Partido Popular, por gran aludido. Partido Socialista, Bloque Nacionalista Galego e Mareas. As vosas opinións. Bueno, partindo da base de que efectivamente non é normal, a partir de aí se abren todas as preguntas, non? Eu estaba repasando, en fin, cando Gonzalo Pita renuncia á alcaldía, di que por lealdade aos veciños, non sei que lealdade, querrá decir que estivo 2 anos enganando aos vecinos e agora por lealdade dalle a alcaldía a Telmo Martín, non? A verdade é que é inexplicable hasta o punto de que nin el mismo é capaz de dar unha razón convincente e lóxica, non? El falaba de que non estaba sendo respetado e que había deslealdade dos seus socios. Sí, deslealdade que... Entre os que estaba precisamente o Partido Socialista. Deslealdade que curiosamente nunca saltou á luz pública, nunca foi denunciada, nunca se contrastou en ningún feito concreto á hora de xestionar o goberno, non? E entón aí volvo ao inicio, non? Volvo a eses pactos extraños, escuros. Telmo Martín, ademais, bueno, creo que forma parte desa órbita, dese ámbito do Partido Popular que sempre se move nesas bambalinas, nesas sombras, e que normalmente sempre dá lugar a cousas raras como a que pasou en Sanxenxo, non? Entón, cando non hai unha explicación lóxica, cando o protagonista neste caso é incapaz de dala e cando ninguén pode entender o que pasou, normalmente, bueno, pois hai cuestións que poderemos sospeitar todos, que tampouco poderemos afirmar porque non temos probas para poder afirmalas, pero desde logo fan que como mínimo sexamos mal pensados, non? Decía a persona esta que salía no total que víamos agora do Parque de Bolas, algo que eu non vamos, no que o PP se apoia, pero que eu non creo, non? Quer decir, eu non creo que exista un só votante do Partido Socialista despois dunha experiencia de máis de 20 ou 25 anos, por non remontarnos aos pactos dos tal dos reis católicos ao inicio do actual mandato democrático, non hai ningún só votante do Partido Socialista que lle extrañe que si pode gobernar o Partido Socialista en coalición co Bloque Nacionalista Galego ou coa Marea, vai a gobernar. E seguro que tampouco hai ningún votante do Bloque ou da Marea que lle extrañe que se goberne co Partido Socialista, non? Polo tanto, decir que eu lle din o voto ao Bloque, ou lle din o voto ao PSOE, e logo ele apoia a outro candidato, tal, e isto hace que... Ese é o argumento do Partido Popular, non? Pero está asumido por parte dos votantes da esquerda, que a esquerda se entende entre sí para poder gobernar cando é posible, non? En todo caso, en Sanxenxo, bueno, non sei se houve moitos cambios a mellor na acción municipal do goberno de Sanxenxo. Particularmente, leo a prensa, non vivo ali, non? Pero leo a prensa, falo con amigos, falo cos compañeros de partido dali, eu non vin, en fin, que se pasase dunha situación de caos absoluto a un maná gubernativo, en fin, que faga que Sanxenxo chorre ouro polos 4 costados, non? Bueno, realmente había unha fórmula de goberno que funcionaba, que estaba traballando correctamente e por determinados intereses se altera. Telmo Martín volve, en fin, nun día da marmota permanente a gobernar en Sanxenxo, como pasou prácticamente desde o inicio da democracia, e bueno, e así sigue, veremos que pasan as seguintes eleccións, nas que eu estou convencido que os cidadáns, bueno, castigarán este tipo de comportamentos. A opinión do Bloque Nacionalista Galego, Eva Villaverde, engado, ademais, un dato que manexaba precisamente Gonzalo Pita, cando falaba da deslealdade. Ponía o exemplo das obras na avenida Luis Rocafort, que precisamente realízanse co acordo da Deputación Provincial de Pontevedra para a extensión, digamos, do modelo de mobilidade, etc., por la parte que toca precisamente o Bloque Nacionalista Galego, a área que ten de responsabilidade no goberno provincial. Pois mira, xa nin me acordaba diso, porque me pareceu tan esperpéntico. Non, sí, agora perfectamente. Pero digo, me pareceu tan esperpéntico o caso de Sanxenxo que xa nin facía falta recurrir a eso, pero efectivamente un exemplo que me vale máis para definilo como esperpéntico. Eu nunca se veu que un alcalde renunciase a iniciativa propia e cedese o seu posto ao xefe da oposición. O sea, nin o vin, nin creo que o vexan moitas ocasións. A iniciativa propia, por deslealdade non se sabe de quen, porque el non lle comentou a ninguén. É dicir, os seus compañeiros concelleiros e concelleiras de goberno enteráronse pola prensa de que seica había deslealdade. Que curioso, ceder un goberno e unha alcaldía sin antes nin tan sequera falar cos socios de goberno e explicar que hai problemas.
para intentar solucionalos. Non sei se é que solamente vía os problemas o señor Pita ou é que realmente non os sabía, pero o certo é que non se lle comunicou aos compañeiros. E resulta que poñemos xustamente como un exemplo para botar o goberno abaixo un dos motivos o tema da avenida Luis Rocafort. Cando o señor alcalde estivo na Deputación por activa e por pasiva, pasóuselle o proxecto para que o mellorase, fixo aportacións e díxoselle antes de resolver e adxudicar si estaba de acordo, e ele estaba de acordo con ese proxecto. O que casualidade que de repente hai un problema grandísimo unha vez que a obra está adxudicada, resolta e coa conformidade do Concello e do alcalde de Sanxenxo para facela desa maneira, de repente resulta que ante unhas movilizacións, tamén que casualidade quen andaba diante desas movilizacións, resulta que hai moitísimos problemas con esa obra e a Diputación non me escucha. Que curioso, cando ese proxecto estaba perfectamente consensuado co alcalde de Sanxenxo. Entón, bueno, saberemos co tempo que hai detrás de todo isto, ou teránolo que explicar outros, lóxicamente, nós non fixemos tal esperpento, co cal a persoa que o fixo ou xa se verá as consecuencias e saberemos que pasou detrás. Eu, persoalmente, lóxica non lle encontro. Bueno, seguramente se non existiran as diputacións, cosas destas non pasaban. Pero, en realidad, a ver, é todo un pouco esperpéntico de Sanxenxo, pero a mí me leva a pensar que Telmo Martín é unha persona que se aburre no Parlamento. É dicir, no fondo lle gusta estar nos concellos, non sei por qué, porque xa intentou en Pontevedra, recuncou en Sanxenxo, debe ser unha persona que se aburre no Parlamento, o Parlamento non lle enche, e isto é unha actividade que pode enchelo máis, non? Creo que por aí van os tiros. Ben, Alberto Pazos, por alusións múltiples. Sí, porque ademais, por aportar un pouco de luz, porque claro, a mí sorpréndeme, non? Dice, no, bueno, como non vivimos en Sanxenxo, parece ser que leen pouco os periódicos, os medios de comunicación de Sanxenxo tamén, debe ser que non están moi a orde do día, pero creo que hai que aclarar varias cousas. Primeiro, non é que o anterior alcalde de Sanxenxo estivera enganando os vecinos, o problema é que el sentiuse engañado polos seus socios de goberno, e claro que o dixo, e o dixo nos medios públicos, a ver se que nos enteramos os demais e non se enteraron os seus socios de goberno, pero o dixo públicamente, no, dixo antes, dixo antes. Da mesmo xeito que non é certo que quedaras en folgos. O que quedou é en folgos para aturar os seus socios de goberno. Entre outras cousas, porque efectivamente hubo un problema na avenida Luis Rocafort. Eu non sei se pasearon vostedes por Sanxenxo este verán, non sei se tuveron ocasión, e pasaron por a avenida Luis Rocafort. Ali había un grupo de comerciantes que deben de ser todos do PP, supoño, absolutamente todos, o comercio de Sanxenxo, porque estaban, os escaparates desa avenida estaban cheos de papel, pero calquera, o sea, non crean que fun ali con unha lupa a miralo, non, é dicir, era un somero paseo por ali, e un comprobaba como estaba aquilo. E o alcalde comprobou que os seus veciños non lle gustaba aquel proxecto, o que pediu, lóxicamente, é intentar revisalo, demais. El sentiuse, non, mire, eu teño capacidade para moitas cousas, pero como para intentar indagar nas conversacións privadas que tuveron o exalcalde de Sanxenxo e a presidenta da Diputación, me excede. Excede a miña competencia. Pois terá que explicalo vostede, entonces non eu. Vale, ben, perfecto. Pois se ve que a mí eu entendi moi ben. Parece ser que o exalcalde de Sanxenxo non tanto. Entonces, home, eu creo que é unha cousa bastante sinxela, non? Porque, claro, facemos algunhas afirmacións curiosas. Eu entendo, efectivamente, que o mellor un votante do PSOE pois non lle sorprende que vostedes pacten co BNG ou cun grupo de esquerdas, o podo entender. Pero, claro, un ten que recordar cales son os resultados das eleccións, non? É interesante repasalos. O Partido Popular tiña en Sanxenxo o 41% do voto e o anterior alcalde, o do SAL, o 21%. O SAL é o Sanxenxo Agrupación Liberal. É a agrupación liberal de Sanxenxo. Esquerda pura e dura, son os liberais estos, porque os liberais en Tui son ultradereita, pero en Sanxenxo é esquerda e, polo tanto, socio natural do Partido Socialista, do BNG e da Marea. E hai que ser un pouquiño máis rigurosos, mire, esta é a demostración palmaria de que a vostedes, con aquel mantra de calquera menos o PP, lles vale todo. No, que pasa que... Sí, absolutamente todo. Ahora dillo cazo absolutamente todo, pero pero é que eu quero recordarlle, pero é evidente, é que vostedes, o Bloque Nacionalista Galego... Proceso de reconversión a mitad da legislatura. Vale, pero está moi ben, Pero empezan na esquerda e acaban na derecha. O problema non é a reconversión deses liberales, o problema é a súa reconversión.
a súa. dos liberales. Porque claro, vostedes o día seguinte das Lle pasa como a eleccións Ciudadanos. mudaron a liberais, Empezan o BNG e a Marea e nomearon alcalde de Sanxenxo a un liberal. Claro, pero a un liberal, pero un liberal que non é un supoño tipo que de porque hai extrema unha dereita. coincidencia de proxectos, unha coincidencia ideolóxica, tal, Sabe perdón, cal é a un liberal dos peores, porque era un liberal escindido do Partido Popular, que todos sabemos que os liberales que están dentro do Partido Popular, como ben explicou vostede en Tui, eso é a extrema dereita. Pero como poden vostedes nomear o día seguinte das eleccións a un liberal de extrema dereita e venderlle aos veciños que o que están facendo é alcanzar un pacto lóxico entre forzas de esquerda? É unha tomadura de pelo, é que ninguén se pode tomar en serio isto. Sin dúbida, a mellor alternativa tería sido non facer nada e seguir deixando a Telmo Martín gobernando o Concello de Sanxenxo, claro. A mellor alternativa é empezar un diálogo con xente que absolutamente toda a súa vida política estuvo no Partido Popular, do que saíron por distintas diferencias, moitos de carácter persoal, recompoñer ese partido e dotar a Sanxenxo dun goberno que ten un apoio popular do máis do 60%. Do 60%. Si a vostedes iso non lle parece un goberno estable, eu o respeto. A nós sí, o que non nos parece un goberno estable, un goberno de socialistas, nacionalistas, liberais, liberais e antisistema. Bueno, nada. Bueno, os antisistemas somos nós. No, eso son os de Marea, digo por definición. Oye, a mí non me importa, os meto a todos no mismo saco, non teño nada. Pero digo por respetar a Nos a este ritmo que vai a evolución política somos constitucionales. No, a este ritmo os liberais extindidos do PP tamén van a ser antisistemas. Seguen vostedes, pero vou introducir outro aspecto do asunto. A cuestión é que o Partido Popular controla xa 31 dos 61, non? 61 concellos, non? Temos agora a partir da fusión de Ceredo Cotobade. O que se está a librar de fondo é a batalla precisamente para o control da próxima Deputación Provincial de Pontevedra? Eu creo que creo que hai dúas batallas aí, non? Pero en fin, paréntesis siguen vostedes coas alusións, pero co tema Sanxenxo, claro. Evidentemente o sal de esquerdas non parece que fora, non? E visto posteriormente menos todavía. Non excluímos agora, o que pasa que cando un ten que elexir alcalde e hai que votar no pleno, un ten que decidir se sigue sendo alcalde Telmo Martín, como nos últimos 40 anos, unha exageración, pero vamos, como nos tal, do Parlamento onde se aburría. Efectivamente. Ou é alcalde outro escindido do Partido Popular, efectivamente, pero diferente, novo e que ademais dá pé a que poda haber unha certa política de esquerdas, un espacio para que a esquerda goberne Sanxenxo. E se decide eso, creo que é entendible e asumible. Sei que a vostedes o que máis lle gustaría era que se apuntalase a Telmo Martín, pero non pudo ser. Logo Telmo Martín conseguiu uno pola porta de atrás despois, efectivamente, pero pola porta de atrás. En todo caso, respostando ao que o moderador nos preguntaba, eu creo que aquí se están librando por parte do Partido Popular dúas batallas. A primeira é evidente para o Partido Popular asumir a derrota por primeira vez na súa historia na Diputación Provincial de Pontevedra foi duro e é duro, porque supuxo romper a rede caciquil que o Partido Popular tiña instalada na provincia de Pontevedra, e iso creo que é obvio, e ninguén se pode extrañar de que podamos definir como caciquil o método de goberno que Louzán tiña na Diputación Provincial de Pontevedra, non? Polo tanto, bastante, empezando porque os propios alcaldes do Partido Popular, a diferencia do que pasa antes, os que non pertencían ao mesmo partido que gobernaba na Diputación Provincial, teñen investimentos nos seus concellos, acordes á poboación que teñen, non aos caprichos que Louzán tiña, porque Louzán tamén, dependendo de como te levases con el, podía dar máis ou menos cuartos. Hoxe hai criterios obxectivos, lóxicos, democráticos, a hora de repartir os fondos da Diputación Provincial. Pero, en todo caso, a marxe deso, hai esta batalla que para o Partido Popular é crucial, porque sabe que só con esa rede caciquil pode manter o poder que foi importantísimo e que siga a ser importante na provincia de Pontevedra, e hai outra batalla que é interna do Partido Popular. Feijóo, non sabemos canto tempo tardará en marchar, pero é obvio que Feijóo está en vía de salida. Está en vía de salida en Galicia. E é obvio que aí hai un debate que é o da sucesión de Feijóo. E hai unha terceira obviedade, que Alfonso Rueda todos creemos que lle fai un pouco de tilín poder
en fin, relevar a Feijóo ao fronte da presidencia da Xunta de Galicia. Eso só se consigue no Partido Popular coas baronías provinciais e, polo tanto, sendo forte e tendo unha rede forte a nivel municipal e coa Diputación mellor no caso da provincia de Pontevedra. Polo tanto, ademais de gobernar ou non a Diputación, a verdadeira batalla que se está a librar aquí é a batalla de canto poder é capaz de acumular Alfonso Rueda na provincia de Pontevedra para poder suceder a Feijóo e poder dar ese relevo que parece que xa non o ten tan fácil como o tiña inicialmente. Por lo tanto, hai única e exclusivamente intereses electorais do Partido Popular. De verdade que este a mensaxe do novo PSOE? Non é o mismo que decían os seus antecesores. É a mensaxe da realidade, vamos. Isto de que marchaba Feijóo para Madrid, xa o levan vostedes dicindo, xa o decía o seu anterior secretario xeral. Marchou o seu secretario xeral a Madrid e Feijóo todavía segue aquí. Por agora non pudo marchar, que Rajoy está aí pegado con Lotite. Sí, bueno, Feijóo é un tipo absolutamente denostado fora de Galicia, non o aprecia ninguén, é un señor que non ten ninguna credibilidade, bueno, e sorprendentemente, pois, xa sabemos, non simplemente ten o seu apoio en Galicia, aquelo que ese pobo que algúns calificaban de ignorante, non sei que, é inexplicable. Mire, o señor Alberto Núñez Feijóo, presidente do PSDG, é probablemente un dos políticos, perdón, do PPDG, sí, disculpe que estaba eu cambiando de carné, iso sí que non me perdono. Quero decir, tanta querencia polo transfugismo acaba pasando... Sonlle bastante estable, non se preocupe, non teña ese temor. Quero decir, é un señor que goza dun prestixio innegable, é dicir, é un prestixio innegable incluso para a xente do Partido Socialista. Entón, deberíamos de ser un pouco rigurosos nesas cousas. Según eu teño que aclarar algunhas cousas que se din con unha certa lixeireza. Primeiro, porque mal día escolleu vostede, vaimo permitir, para falar de novos modos na Deputación de Pontevedra. Os novos modos na Deputación de Pontevedra é que a súa presidenta, por primeira vez en 10 anos, se nega a comparecer ante o Parlamento de Galicia a dar contas do seu orzamento. Eso sí, esa é novedade. Era a presidenta... É obrigado a facelo? Sí. Sí, claro que sí, pero mira, pero non porque o diga eu. Se é obrigado a facelo, denúncina no xulgado. Non se confunda. Unha cousa é a obrigatoriedade e outra cousa é que teña consecuencias xurídicas. Son dúas cousas distintas. É obrigatorio non porque o diga eu, é obrigatorio porque di un informe xurídico da Cámara que se emitiu, sendo presidenta, unha socialista que vostede coñece bastante ben, que é Lola Villarino. Sí, decía, por mor da colaboración entre administracións, e porque o propio Estatuto de Galicia establece a obriga de coordinar as contas de Xunta e Deputación. Entonces, quero decir, pero para eso non é preciso a comparecencia. Home, bueno, pois nada, nos coordinamos cando nos vamos a aprobar o orzamento, en breves semanas, e despois, cando teñamos ordenado, xa coñeceremos o da Deputación, e entonces xa nos coordinaremos. Despois de ter ambos... De coordinación coa Xunta estou esperando moitas cousas. Bueno, vale, perfecto. Vostede está esperando... Perdón. Que estamos esperando somos nós. Que tivemos dúas citas concertadas do presidente coa presidenta da Deputación e pegou... Quedan nos 3 minutos. É algo moi equiparable aos métodos de Louzán. Para Eva Villaverde. Por favor. Obviamente que o control da Diputación ten moito que ver, sobre todo por isto que decía eu antes, e que ahora se reafirma, non? É dicir, o papel que as Diputacións teñen no xogo de poder na provincia. Por certo, unha institución non só preconstitucional, volvemos a de antes do antisistema, a veces os antisistemas parecen outros, sino que fundamentalmente é a única institución legislativa que en régimen de democracia non se elixe directamente polos ciudadanos, o elixen os concelleiros despois. Por lo tanto, algo que habría que modificar. E, por certo, sí que é verdad, e aí sí que estou de acordo co representante do Partido Popular, que en ese xogo de poderes o Estatuto de Autonomía obliga as diputacións a coordinarse coa autonomía. E, polo tanto, volvo á miña interrogación inicial. Cantas cousas nos solucionaríamos se desapareceran as diputacións? Simplemente un apunto por aclarar unha cuestión. Por certo, unha mala noticia. Nas anteriores eleccións, as mareas fomos independentemente, cada unha polo seu lado, sin poder sumar electoralmente para as diputacións. En esta non vai ser así, existe marea como cobertura e, polo tanto, seguramente que o xogo para o Partido Popular vai ser peor que nas anteriores. A min a pluralidade nunca me parece unha mala noticia. Unha mala noticia para a maioría do PP. Vaya por diante, bueno, xa miraremos. Bueno, é evidente, a ninguén lle extraña que o señor Rueda, porque o di el, dixo el, por activa e por pasiva e públicamente, que efectivamente van a recuperar o goberno da Deputación e van a facer por encima de todo e de calquera maneira. A ninguén lle extraña eso. Non, eso digo eu. Van a facer
por encima de todo e por calquera método, porque sempre foi así e é habitual. Porque o Partido Popular a ninguén lle extraña a día de hoxe, que na metade dos mandatos xa todos estamos preparados para esperar as mocións de censura do Partido Popular. E cando Rueda ven, cada vez que ven a Pontevedra, hai que botarse a temblar, porque sabemos que hai que recuperar o poder da Deputación. E o que lle quero decir ao Partido Popular, con respecto a Sanxenxo, que estea tranquilo, porque a Deputación efectivamente xa non funciona como antes. E o feito de que a presidenta da Deputación non reciba o señor Telmo Martín non ten nada que ver con que a veciñanza e o Concello de Sanxenxo reciba o que lle corresponde, porque eso xa non depende de a quen reciba ou non a presidencia da Deputación como pasaba con Louzán. Vale, non ten nada que ver, entre outras cousas, porque a presidenta da Deputación xa non ten libre disposición. É unha negativa estética, poderíamos decir. Claro, hai que ver. O ética. Recibir a un alcalde é pois un acto de recoñecemento e nada máis, é algo efectivamente estético de recoñecemento dun alcalde, e un alcalde que chegou nesas circunstancias ao poder de Sanxenxo, pois sinceramente merece ese recoñecemento, é un criterio como outro calquera. O señor Louzán recibía a todos os alcaldes, non, verdade? Coa diferencia de que daquela sí se distribuían, non é certo, sí se distribuían os cartos directamente polo señor Louzán nesas entrevistas ou en calquera outra, agora non. Poden estar tranquilos. Non entendo a razón. Estamos a rematar xa o programa. É incomprensible que a presidenta dunha diputación que está obligada a prestar asistencia aos concellos se negue a recibir a un alcalde democráticamente elexido. E senón, como dixo vostede antes, vayan vostedes aos xulgados. Eu vou aclarar varias cousas, quería. Primeiro, a Deputación, a Deputación é un ente preconstitucional. Sí, bueno, claro, e os concellos que xa existían antes da Constitución. Pero os concellos non entran en contradicción co espírito constitucional. E os parlamentos, e as presidencias de goberno. Supoño que a reflexión está relacionada co xeito de elección. Os ministerios. Claro, o que cambia coa Constitución é o modo de elexir. Por certo, o primeiro presidente de Deputación que propuxo a elección directa dos representantes da Deputación, sabe quen foi? Rafael Louzán. Mire, foi Rafael Louzán. Ese señor tan cacique, que sabe cal foi o concello que recibiu máis fondos de libre designación no último mandato do señor Louzán? Vigo. No, a Illa. Quen goberna na Illa, perdón? Non sabe, non, claro. É mala memoria, é mala memoria. Pois agora recíbenos todos. Eu estou, cada vez que paso por Ribadumia, por exemplo, sempre digo, que pouco investiu a Diputación aquí, unha pena, un concello que estaba absolutamente desatendido no seu momento. Pero pode decir que o que ten que facer é como por Sanxenxo, ten que ir por máis concellos. Entón verá que a Diputación investía moito en moitos concellos. Tiña un parque de maquinaria que iba moito a moitos concellos. Segundo esas entrevistas. Vostedes democráticamente decidiron extinguilo, que non vaya ningún. Iso sí. Están en plantilla, eu non sei que entende por extinguir. A execución de obras se faise privatizadamente, que era outra cousa que non ian facer. Que volverán. Prométolles que volverán. Prométolles que falaremos. Sí, estou de acordo, Eva, e tamén Alberto. Falaremos exprofeso un día aquí en Contrastes das deputacións. Desa que nos pretendemos gobernar das deputacións. Claro, que o señor Rueda quere gobernar a deputación, resulta que a señora Silva non. Pois claro, queremos gobernar a deputación e todos os concellos de Pontevedra, iso a que aspiramos. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas. Me encantaría. Moitísimas grazas aos catro, foi un auténtico placer, unha ledicia ter con vostedes esta conversa moi civilizada, pese ás evidentes diferencias e distancias que hai entre vostedes, pero o tono foi moi agradable e agradezo moitísimo a súa colaboración, Alberto Pazos, Iván Puentes, Eva Villaverde, Xoán Hermida. Moitísimas grazas aos catro e moitísimas grazas a vostedes por estar aquí connosco un día máis este mércores en Contrastes, en as redifusións, por suposto, de mañán e as vindeiras. Grazas a todos, ata a próxima semana.